A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 3.257, deles 1.196 son da área da Coruña, 244 da de Lugo, 208 da de Urense, 419 da Zanove da de Pontevedra, 573 da de Vigo, 357 da de Santiago e 260 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 77 están en unidades de cuidados intensivos, 289 en unidades de hospitalización e 2.891 nos seus domicilios. Polo de agora, en Galicia hai un total de 108.520 persoas curadas, registrándose 2.283 falecementos. O número de PCRs realizadas a todo agora é de 1.733.389 e o número de doses de vacina contra a COVID-19 administradas é de 289.000. 266